Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Héctor Suárez, que é o director da Escola de Navegación Tradicional Dorna da Illa da Arousa. Bos días, Héctor, Hola, gracias por vir ata aquí. tal? Bueno, contame un pouquiño para empezar, que é isto da navegación tradicional? Que barcos se consideran tradicionais? Pois basicamente son aqueles barcos que usaban os nosos antepasados para gañarse a vida no mar, para pescar con diferentes artes, pois tanto a liña como as nasas, os tramallos, o xeito, adaptándose aos materiais que había na zona e ao tempo do litoral, pois cada localidade podían variar o tipo de embarcacións para adaptarse ao mar no que traballaban logo. Na zona da illa, bueno, na nosa zona, que embarcacións hai? Na zona daqui das Rías Baixas, pois a máis coñecida, a estrella, pois é a Dorna. A Dorna. Si, a Dorna, pois usábase, era un barco, digamos, que lle daba para manter unha familia. De feito, era o típico regalo de bodas, non? Para que despois esa persona se pudera manter. E usábase para todo, pois desde para ir a mariscar, a pescar, a ir ás nasas, ao xeito, incluso, pois claro, cando ibas a pescar bastante lonxe, dormías no propio barco, dentro da tilla. Sí. E que ten de particular a Dorna con respecto a outras embarcacións? Que pensas ti que a fai diferente? Pois é un barco moi mariñeiro, é dicir, navega moi ben e deféndese en todas as condicións climatolóxicas. Pode ir a remos e pode ir a vela e a motor. É un barco que vale para todo. Na parte de abaixo do barco ten o que é a quilla, que evite pois os balanceos e máis sirve para ir á treita, o que lle chamaban. Que é ir á treita? Ir á treita era, cando estás pescando a liña, pois sabías a zona máis ou menos onde había ou pedras ou area, dependendo do que esteas pescando, e querías deixar levar por esa zona para poder pescar. Entón, ti buscabas o contravento e deixabaste levar. Entón, ao ter esa quilla, o barco non o leva, mantense ben, e como os remos son cruzados, cunha sola man podes ir correxindo e ca outra pois vas atendendo ás liñas. É moi difícil aprender a manexar unha Dorna ou calquera embarcación tradicional? Bueno, non, hoxe en día non, xa foi, porque fai 40 anos que foi cando empezou isto, a primeira regata, que foi a Volta a Arousa, xa non se sabía navegar a vela, por exemplo, é dicir, xa estaba perdido, non se sabía como eran os timóns, non se sabía como eran as velas. Entón, pois a xente que se dou conta que eso iba a desaparecer, tuvo que andar pois casa por casa, preguntando á xente máis maior, pois se tiña algunha vela, se tiña algún timón, como se navegaba, hasta que se recuperou. E agora que está recuperado, pois nós esforzamos en que non se volva a perder. En que non se perda. Cantas embarcacións tedes vos en Dorna? En Dorna, bueno, non todas son da asociación, algunhas están cedidas, outras particulares, pero máis ou menos podemos contar con as 50 embarcacións, entre que son as propias e as particulares, as cedidas. E de onde foron salindo todas esas embarcacións? Pois, mira, por exemplo, estes últimos 2-3 anos recuperamos 4 ou 5 que estaban abandonadas nas playas, en mal estado, e pois fixamos cursos de carpintería de Ribeira a través da mancomunidade e entonces a xente foi aprendendo a reparalas e barcos que irían para desfacerse, pois agora teñen unha nova vida. Te facedes cursos para aprenderlle a xente a navegar? Contame como son estes cursos, cando os facedes e demais. Si, pois agora mesmo o que facemos é que enseñamos a navegar a todos os socios da asociación. Entonces, se hai algún interesado, pode contactar, facer ese socio e xa vai participando progresivamente en todas as actividades pois que se fan. Enseñamos a navegar, a manter o barco, que é importante tamén, porque estes barcos teñen un traballo constante, hai que estar en riba deles todos os anos. Se o deixas 2-3 anos abandonado aí nunha playa, acabou o barco. Claro. Estes cursos fanse durante todo o ano ou fanse máis ben cando hai bo tempo, entendo? A navegación en sí, cando no verán, nos 3 meses do verán.
pero logo estamos continuamente, porque hai que guardalos, hai que darlle aceite, alquitrén, rascar, pintar... Durante o inverno, mantemento, Sí, non? claro. En estes cursos participan os socios, pero pode vir xente de fora que lle interese saber ou como vai? Sí, a ver, é unha asociación aberta, é dicir, ti podes te facer socia e podes participar. E canto duran eses cursos? Non, ahora mesmo non é un curso en sí, igual os volvemos a recuperar, pero o que facemos é integrar a xente para que sea un máis, simplemente. Tamén facedes bautizos de mar, non sei se é o mismo ou é parecido, como vai? Si, eso foi o que foi un programa a través da Mancomunidade para iniciar a xente que vexa que non houbera subido ou que lle gusta, pois que tuvera a oportunidade de subir en un barco. E creo que tuvestes moita máis resposta da que esperabades, non? Sí, bastante. E de xente da propia zona, que me sabades que igual era máis pos turistas e tal, pero que máis xente da zona se achegou. Sí, hubo de todo, a ver, hubo xente de Galicia, pero de todas as partes, Ourense, Santiago, de aquí da zona, pero tamén de Madrid, de Barcelona, incluso de Francia, de Bretaña, de outros países, sí. E que o que máis lle chama a atención? A forma de navegar que teñen esos barcos. E de feito, cando estivemos en Brest, Francia, fai tempo, ali acabouse construir unha dorna e botouse ao mar. E cando se botou a navegar, pois, franceses, a xente que estaba ali botaba as mans á cabeza, non? Que facedes? Estades locos, ides a ir ao fondo. Por que? Porque non tiña lastre, o sea, o peso no fondo para que non volcara, nin tiña orza. Non, é que estes barcos son así. Claro, que é a orza? A orza é o que teñen os veleros, non? Na parte inferior do barco é un apéndice que lle sale para baixo e que lle dá estabilidade ao barco para que non balancee. E non ten ninguna das dúas cousas. A dorna non ten unha quilla corrida que lle chaman así, pequeniña, e iso fai que o barco navegue con total estabilidade. Claro, eles sorprendidos de que non foredes a pique, non? Tamén facedes apadriñamentos de barcos, pode ser? Sí, a ver, de feito, recuperamos esos barcos, porque ahora mesmo non se construen, entón calquera que queira acceder a isto non ten a donde ir, eu quero isto, faime ou quero non pode, entón, claro, os socios que lle interese, nós poñemos o barco e eles só teñen que coidar. Solo teñen que enseñamos a navegar, a coidalo e eles, pois, fallo o mantenimento e úsalo. E onde se gardan? Porque este é un problema que tedes, que xa faláramos tamén con Carlos do tema de onde guardar todos estes barcos. Está, como vai? Sí, que temos e que teremos, porque, bueno, claro, ao non construirse, a idea é, pois, intentar manter o máximo posible e o espacio non nos chega. Pero tamén dicir que nunca estuvemos tan ben como agora, porque fixemos moitas peripecias, pasamos de non ter nada a alquilar unha nave en Cambados, despois de Cambados fomos para Vilaxoán, para unha das naves que agora está en ruínas, hasta que empezou a cair o teito e hubo que salir dali. De feito, algunha dorna quedou debaixo do teito que caiu. Daí pasamos a un baixo cedido na illa, e agora temos o edificio dos usos náuticos, que nos queda pequeno, non nos chega, pero bueno, nunca tuvemos tanto tampouco. Sí. Claro. Claro, e contáranos, Carlos, que incluso algunha estaba a punto de ir a pique ou fora a pique, non? Por algunha vía de auga, algo así. Sí, claro, porque as dornas, os barcos de menor eslora, pois no inverno pódense guardar, pero os de maior eslora non. Claro. E temos o problema que tampouco temos onde atracalos a resguardo logo. Claro. Bueno, este ano xa estamos algo mellor porque nos deixan telo ali no Porto do Cabodeiro, pero hasta este momento chegaba o inverno e tiñan que estar fondeados nos mortos que había, a intemperie, co cal o mantemento é moi complicado porque cando chega o inverno hai un montón de días que está chovendo con mal tempo e tens que ir cun botiño ali a mirar, a tal. Entonces pasa días sin ir ao barco, co consecuente risco tamén de que se solten e que acaben desfeitos na praia. E é unha pena. Por exemplo, o Galeón, o rei do mar, é un dos que lle pasou algo así 2 veces xa.
2 veces. Unha vez estaba no morto da Canteira, na praia do Bao, e veu un temporal moi grande, de repente, con 50 nudos, e soltáronse, pois, non só ese, sino varios barcos que romperon amarras e viñeron á playa. Ca suerte de que había ali varia xente e botouse ao mar, hai unhas fotos que é impresionantes, un vídeo incluso en internet. Botouse ao mar a sujetar o barco, para subir ao barco, para intentar sacalo dali e tal, e conseguiuse sacar. De feito, en esa ímpetu de sacalo, o motor pois rompeu tamén, chegou a puerto polos pelos. E despois, vendo o vídeo, vese que é unha temeridade, porque estaba o barco contra a praia e as olas batendo en él e pasando por riba da xente. Entón, en calquer momento o barco podía dar un pantocazo e aplastar a calquera. En ese momento, con tanto que tes traballado en él, tanto tal, non o pensas, colles, vas, fas e o barco sigue aí. E teñen reparación non sempre, non? Entendo que depende do daño que se lle faga, o mellor non se poden despois reparar. Sí, bueno, a ver, costa moito, tanto en diñeiro como en horas aí, pero bueno, en principio, si se lle fai facendo un mantemento adecuado, pois o barco normalmente podes reparar, salvo que che empece a estropear e o deixes, pois... Ademais, en ese aspecto, contamos coas axudas da Diputación que son fundamentais, pois senón nós non poderíamos manter a flota que... Claro, porque os socios, non sei cantos socios tedes ahora mesmo. Temos. Pois mira, na asociación, entre todas as seccións, porque é unha asociación que abarca pois, baloncesto, música tradicional, embarcacións tradicionais, xadrez e todo o deporte e cultura que no que haya interés, pois intentamos darlle saída a través da asociación. Máis de 500 personas. E na vela, en particular, nas embarcacións, sobre 70 ou así. Iba a preguntar a cuota, non sei se teñen algunha cuota ou canto é. Sí, nós temos unha cuota que é para facerse socio xeral, que son 25 euros anuais, e logo cada sección pois ten a súa particular. No caso de Dornas a Vela son 60 euros anuais. Logo, pois, música ten a súa, porque dan clases, hai que pagar aos profesores, entón, dependendo dos gastos de cada sección para poder manterse, ponse unha cuota que xamos. Tamén creo que no ano 23, non sei se en algunha outra ocasión, tuvestes algún asalto ás vosas instalacións, de xente, pois, actos vandálicos, non? Que entraron ali a romper cousas. Sí, hubo varias veces, sí. Romperon a porta, entraron, bueno, ao final tampouco hai nada de valor ali. Son as instalacións, non é o edificio de usos náuticos, neste caso é unha caseta que temos pois, para guardar os aparellos cerca do mar para poder usalos e guardalos. Nada máis, actos vandálicos e pouco máis, pero que che fastidian porque... É por facer mal, simplemente, non? É por fastidiar. Non saben o que van a topar, pero aí non se garda nada de valor. De valor. Non sei, bueno, falarchisme da Adorno, non sei se é a túa favorita ou o Galeón ou que outras hai que che poidan gustar. Para min, a miña favorita é Adorno. Sin dúda, sintes máis o mar, máis pegado, tens que traballalo máis tamén, porque cando hai vento, así como non ten lastre e tal que decimos, ao levar a vela e navegar cara ao vento, Adorno tumba. Incluso chega a entrar agua se ti non faz contrapeso. E é moi bonito. E tuveches algunha vez algún incidente? Bueno, eu non cheguei a volcar, pero si teño visto volcar a máis de 4 ou 5, aí a 3-4 metros de mí. Porque cando vas, non é fácil volcar tampouco, o que pasa, cando vas en regatas intentas ir ao límite. E claro, pues, se vas ao límite a veces pasa o que pasa. Pasan cousas. A mí o que me pasou é que me rompeu o mástil. Claro, non querer afloxar e aí rompeu o pau, que lle chamam. Mástil non, mástil é dos veleros, pero o pau. E que faz nese momento, se estás nunha regata e rompe o mástil, que faz? Pois hai os repos, ou que se veñen de remolque, pero sí. De feito, foi algo que se foi evolucionando, porque antes as regatas, pois,
Non era obligatorio rebar remos, non era obligatorio rebar rizóns, as velas non tiñan por que ter rizos, pois é un sistema que ten as velas para poder enrollalas e reducir vela cando fai moito vento e poder navegar con seguridade. Pois agora é obligatorio ter riz, é obligatorio levar rizón, é obligatorio rebar remos, e entón, se tes algún percance, sempre tes Outro sistema, non? Para tirar. maneiras de salir del. Ou colles remos, ou botas o rizón e esperas que che veñan buscar, ou hai formas. E das regatas que me estabas falando, contame que regatas facedes e cando as facedes? Pois nós facemos a Volta a Arousa, que foi a primeira das regatas que hubo, e nada, como anécdota as primeiras, na ponte hai unha pasante, que é un sitio que é máis alto, e por onde collen os paus das dornas pola altura. O punto que ten máis altura e ao mesmo tempo máis calado no mar. Nas primeiras non se obrigaba a pasar por aí, entón cada un iba á súa pillería a ver por onde. Teñen tocado paus arriba, roto, e tal, ao final se dice, no, mira, todo o mundo ten que pasar por aquí e para... E por onde se colle mellor, claro, tamén. Sí, é máis para facelo máis equitativo, porque ao mellor ti eres da Arousa e telo máis controlado e sabes por onde podes pasar, e venche un de fora e... Entón, así, vamos igualando condicións. E cantas edicións levas a volta? Este ano foi o 40 aniversario. 40. Sí. E ti sempre participas, non? Intento. Intentas. Intento, sí. Este ano, bueno, non sei se xa se sabe canta xente vai a participar ou ainda é pronto. Non se sabe. Cada regata, pois, hasta que chegue o momento, non vas a saber cantas embarcacións tes. Pero desde fai... Isto ten altibaixo, non? Entón, pois, hubo momentos de que, como todo, tamén os voluntarios que estamos ali, se lle podes dedicar máis tempo e podes facer máis escola ou o que sea, pois tamén vas a ter máis xente, non? Entón, hubo un momento que había moitísima xente, despois caíu, e desde fai 4 ou 3 anos xa estamos recuperando outra vez que... As regatas normalmente andan sobre as 30 dornas, ou así, 40 e pico foron na Volta a Arousa, que está moi ben, tendo en conta que non se construen, hai as que hai. Claro, claro. E pensas que nestes últimos anos se lle está dando máis valor a recuperalas e a mantelas e a manter a tradición tamén? Eu creo que sí, porque tamén estamos intentando dar máis visibilidade a través de vos, dos medios, das redes sociales e tal, pois tamén hai outras posibilidades que antes non había e se nota, notase. E xa para ir acabando, Héctor, por que che gusta a ti o mar, estar no mar, navegar nestas embarcacións tradicionais? Que che dá? Que dirías ti? Pois a mí sempre me gustou, vame de pequeniño. Por que? Porque de pequeno, era moi pequeno, ainda non podía navegar, pois meu pai era un dos primeiros que anduvo aí nas dornas a vela. E a mí sempre me gustaba ir mirar, a regata, de feito na Volta a Arousa había pois moita xente collemos as bicicletas e os iban por mar e nós íbamos por terra, mirando desde diferentes puntos, e quedoume aquel de querer aprender, de querer ir, e en canto pude, pois aquí estou. E con cantos anos empezaches, con cantos anos puideches por fin? Pois empecéi... A primeira vez que naveguei en Dorna por min foi nos encontros de embarcacións tradicionais de carril. Debe facer 12 ou 13 anos. E desde aí, pois, fun casi autodidata. Sí, aprendiches ti solo? Mais ou menos. Algunhas cousas que che foron dicindo e tal, pero, sí. Na Dorna, ahora, pola ignorancia, cantas, vas ti solo ou vai máis xente, cantas... A Dorna, o seu, pode levar unha persona e poden ir 3 cómodos, pero nas regatas é de... perdón, de 2 personas. O patrón e o proel, que lle chama. O patrón é o que dirixe o barco e o proel é o que se encarga de facer banda e de cambiar as drizas cando hai que cambiar a vela, porque estes barcos teñen outra particularidade, teñen vela de relinga. Entón, cando tes que facer un cambio, cando o vento che pasa de dar
un lado a outro lado, tes que baixar un pouco a vela, cambiala de lado e volvela a subir. Non é como os novos que te baixas e a vela cambia sola. É todo a man, todo a causa de... Claro, é bonito. É bonito, non? Sí. Tes que ir sobre a marcha vendo como vai a cousa e ir tomando decisións sobre a marcha, non? Bueno, pois animamos a todo o mundo a que se achegue a vos, se che parece, a que coñezan este mundo da navegación tradicional que é tan bonito. Ti que lles dirías para que se animen a chegarse? Bueno, diría que se atreveran un pouco, porque hai xente que lle dá medo, non? Que lle dá medo, que tiña medo e acabou enganchadísima a estas embarcacións. Xente que tiña medo e que ao final que lle gustou, non? Sí, incluso que non sabía nadar ben, entón, ponte o chaleco, tírate ao mar, mira, pasache algo, non, pois levas o chaleco posto sempre e podes navegar sen problema. Claro, porque para subirse hai algún requisito particular? Dísme que nadar tampouco hai que saber nadar moi ben ou hai que saber nadar un pouquiño para subirse ao barco? O seu é avisar que non sabes nadar, porque se non sabes nadar tens que levar o chaleco posto sí ou sí, independentemente das condicións climatolóxicas que hai para evitar problemas. Claro. Supoño que non marearse tamén, non? Non marearse no barco. Tamén é importante. Non é tan fácil marearse. Mareaste, se por exemplo no galeón ou así, baixas adentro ou te baixas a cabeza, entón sí, pero se estás facendo, se vas atento, non é tan fácil marearse. Bueno, pois xa está, pois mira, non fai falta nadar demasiado ben, tampouco te mareas, así que animamos a todo o mundo a que se achegue a vos. Gracias por viros ata aquí, Héctor, e moita sorte con todo o que sigas facendo. Nada, gracias a vos. Gracias a vostedes tamén por estar aí, vémonos na próxima entrevista.